Monstruos aterradores. Steffi, Imos xogar. Onde está a miña pelota? Necesito atopar a miña pelota. Atopei algo. É unha araña. Axúdame. Papá, axuda. Axuda, papá. Onde estás? Pregúntome onde está papá. Quizais papá foi de vacacións. Imos divertirnos. Teño fame. Imos facer unha zona de xogo con todos os meus xoguetes. Necesito máis. Atopei un tractor. De acordo, imos aló. Que é ese son? Xa non teño medo. Veñan aquí, monstros. Tamén o escoitas. Que é iso? Monstros? Monstros aterradores. Monstros de novo. Papá, axuda. Papá, axuda, papá. Papá, axuda. Papá. A miña pelota. Que pasou, Steffi? Papá, pensei que te foras. Non, Steffi, só estaba fora. Steffi! Ups, teño que limpar a miña desorde.
delicioso. Steffi, Luke está mal. Vou para a cama agora. Não abras a porta a ninguém, vale? Vale, papi. Aborta. Ei, Neno, abre a porta. Hola, policía. Hay un desconocido chamando a miña porta. Não abras a porta. Estou aí. Non fai falta, escapou. Steffi, estamos de volta. Mira. Ivan, hola, escoitas Ivan. Vou ao gimnasio agora. Non abras a porta a ninguén, vale? Vale, papi. Adeus. Adeus. Aborta. Abre a porta. Hola, policía. O desconhecido está a chamar a miña porta. Não abras a porta. Estou aí. Oh, escapou. Non fai falta. Non fai falta. Oh, tive nun adestramento fantástico. Ah, que guai. Que passou aqui? Oh, nada. Só vai. Ei, Maria? Vou trabalhar un pouco. Non abras a porta a ninguén, vale? Vale, papi. Aborta. Desconhecido chamando a miña porta. Não abras a porta. Estou aí. Policía, policía. Por pouco. Aha. Sí. Oh, que ven que volves. Sí, pero que passou? Boa noite, Alex. Boa noite.
faz aquí? Alex, tes que dormir aquí. Vale. Alex, que pasou? Teño medo. Teño unha idea, imos. Estás ben agora? Sí, papá. Vale. O monstro está baixo a miña cama. Que pasou, Alex? Monstro. Baixo a miña cama. Baixo a miña cama. Imos ver. Non hai ningún monstro. Non hai ningún monstro. Non hai ningún monstro. Non hai monstros baixo a cama. Pero teño unha idea. Se volve. Podes debuxarme. Sí, Imos. sí, claro. Feito. Xa está? Sí, ese está. Uau, mira. Son eu. Sí, Debuxa a miña cara. sí, sí. Este es ti. Este es ti. Sí, muy divertido. T-shirt. Sí, camiseta. Xa está. Sí, sí. Fixemos unha pintura. Imos recordar a miña figura. Sí, Que ben. Parécese a min. sí, El vai de protexer. sí. Oh, yes. Que teñas 12 soños. Ese son eu. Vou protexerde. Boa noite. Boa noite. Que pasou? Monstro, monstro. Alex, que pasou? Hai un monstro. Un monstro. Ali. Vou comprobar. É un xoguete. É unha barata de xoguete. Sou unha barata de xoguete. Oh, Marshall, hola. Imos. Alex, el protexerate, colle isto. Túmbate. Boas noites. Que teñas 12 soños. Alex, axuda. Alex. Axuda, axuda. Alex, axúdame. Que pasou? Estou tan asustado. Hai alguén debaixo da miña cama. Non hai monstros aquí. Estás seguro? Sí. Podes comprobar, por favor. Oh, yes. Luke. Luke, sei que eras ti. Luke, é o noso can, Luke.
Cachorro. Boas noites. Boas noites. Adeus.